Benvidos e benvidas ao segundo programa de Moci Radio, a radio das casas de Mocidade de Oleiros. Somos Kenia e Rocío e aínda non nos habíamos presentado. Somos informadoras xuvenís, como Antía e Sheila, que xa as coñecichedes no anterior podcast, coa diferenza que nos rotamos entre Portaberta e As Pedras. Hoxe, neste segundo programa, xa que estamos na época, imos falar un pouco dunha das festas máis divertidas do ano para moitos e moitas de nós, o Entroido Galego. Pero para iso, hoxe non estamos soas, xa que están connosco rapaces de aquí e de outros países para falar un pouco de como viven nas casas da mocidade. O Entroido en Galicia é moito máis ca unha festa de disfraces. O Entroido en Galicia é unha das celebracións máis antigas, auténticas e espectaculares da nosa cultura. É unha historia viva, tradición, crítica social, identidade e comunidade. E agora a miña compañeira vai explicar un pouquiño máis desta tradición. O Entroido, tamén chamado Antroido, Entroiro ou, como todos o conocemos, o Carnaval, é unha festa popular que se celebra antes da Cuaresma cristiá. Tradicionalmente, comenzaba despois do Nadal, aínda que os días grandes son o domingo, o luns e o martes de Entroido, rematando con mércores de cinza. Moitos historiadores creen que o Entroido ten raíces pagás, da época romana. O Entroido estaría relacionado co final do inverno e o inicio da primavera, un momento simbólico de morte e renacemento. En algunhas zoas é moi famoso, como en Xinzo de Limia, en Laza ou en Verín, onde se celebran algúns dos entroidos máis tradicionais e espectaculares, levando máscaras, chamativas e traxes moi elaborados, percorrendo as rúas e mantendo viva esta tradición. Agora vamos falar un pouquiño de cada un. Por exemplo, os peliqueiros de Laza son unha das figuras máis representativas do Entroido galego. A súa orixe é moi antiga e está ligada a rituais simbólicos. A súa máscara de madeira con cores vivas e mitra decorada xunto coa pelica crea unha imaxe poderosa e recoñecible. O traxe, cuidadosamente elaborado, complétase coas chocas na cintura, cuxo son marca a súa presenza. Tamén levan zamarra, coa que manteñen o orde no entroido. Non falan, nin se descobren a cara. Simbolizan a autoridade, tradición e o espírito auténtico desta celebridade en Ourense. Agora falamos dos cigarróns de Verín, unha das figuras máis icónicas do Entroido galego. Presentan unha estética semellante a dos peliqueiros, coa máscara ríxida de madeira, a mitra e o traxe vistoso acompañado das chocas que anuncian a súa chegada. Porén, os cigarróns teñen elementos propios que se distinguen, especialmente na decoración da máscara e nos detalles do traxe. Levan tamén zamarra e, como figuras de autoridade, percorren as rúas mantendo a orde e representando a forza e a tradición do Entroido de Ourense. Falamos agora dos pantallas de Xinzo de Limia, unha das figuras máis singulares do seu entroido, un dos máis longos de España. Levan máscara branca cun sonriso marcado e expresión exaxerada, adornado con cores chamativas e visten completamente de branco con capa e faixa, creando unha imaxe moi vistosa e recoñecible. Os pantallas recorren as rúas en grupo, facendo soar as vexigas infladas que levan na man. A súa función é animar a xente a participar, especialmente aos que non van disfrazados, convidándoos a unirse á festa, unha das imaxes máis representativas do Entroido de Xinzo de Limia. E non había unha festa tamén no Entroido na que se tiran formigas mesturadas con fariña das que pican a xente? Sí, refíreste á famosa farrapada, o Entroido de Laza. É un dos momentos máis intensos e antigos da celebración. Durante este acto, os veciños lánzanse fariñas uns a outros mesturándose con formigas vivas, chamadas formigas bravas, que pican, o que fai a experiencia aínda máis impactante. Tamén está a xitanada dos burros, unha especie de representación satírica nas que os participantes van montados en burros
polas rúas facendo crítica social con humor. E non podemos esquecer o Testamento de Entroido, onde se lee unha especie de lectura pública burlesca repartindo herdanza e facendo sátira dos veciños. O mércores de cinza, tamén coñecido como o enterro da sardiña, marca o final do Entroido e o inicio da Cuaresma cristiá. É un día cargado de simbolismo, especialmente en Galiza, onde mestura tradición relixiosa e cultura popular. Bueno, a gastronomía tamén é fundamental nestas datas. Non pode faltar o cocido, o chourizo, as orellas, as flores de entroido, que son pratos típicos que se comparten en familia ou amizades. O Entroido é moito máis que festa. É identidade cultural, é historia, é liberdade de expresión, participación comunitaria. O Entroido, en Galicia, é unha celebración que fala de quen somos. Bueno, pois agora vamos escoitar a persoas doutros países que nos contan como celebran o carnaval aquí ou nos seus lugares. Ti que és doutra parte do mundo, cales son as diferenzas máis notables con respecto ao Entroido do teu país? Una de las diferencias más notables del Entroido de aquí con mi país es el modo en que se celebran las fiestas. ¿Por qué? Porque allá no hay banda sonora, no hay orquesta, no hay eso, sino que son casas que prestan sus parlantes y para poder tocar. E que o que prefires do Entroido do teu país fronte ao Entroido galego? Lo que prefiero de mi país acá. Sí. ¿Cómo explico? En el sentido de que no hay comparación con el Entroido de acá. O sea, yo preferiría llevar el Entroido de acá para mi país porque... Por exemplo, a comida, que comes aí no teu país, por exemplo? En las fiestas de mi país no hay comida en específica, o sea, no hay comidas como las de acá, que están las comidas, digo que típicas de las fiestas. Allá en mi país, no, en Colombia, no hay comidas típicas. Bueno, Diego, sigoche preguntando un pouquiño máis sobre o Entroido no teu país. Por exemplo, pasa como aquí en Galiza que o Entroido é máis representativo por zonas ou como é, por exemplo? Sí, es más representativo por zonas, digamos que por las ciudades, como en ejemplo en Medellín, que es la fiesta de las flores, en Barranquilla, que son los carnavales, y en mi ciudad, que es Cartagena, se celebra la Independencia de Cartagena, que son desde el 5 de agosto hasta el 11 de noviembre, del 5 de noviembre hasta el... me enredé. Del 5 de noviembre hasta el 11 de noviembre, que fue los días de la Independencia de Cartagena. En Barranquilla son, si no estoy mal, una semana, y en Medellín, ahí sí no sé muy bien, pero sí es por zonas. E que farías, por exemplo, nesa festa, parecido ao Entroido aquí en Galicia? No son parecidos en el sentido, ¿por qué? Porque son carnavales, que pasan unos carros conmemorativos de lo que pasó el Día de la Independencia. Bueno, eso lo digo de mi ciudad, que pasó el Día de la Independencia, la India Catalina, todo parecido, el Cristóbal Colón y todo eso. Serían como as carrozas aquí no Entroido, non? Por exemplo. Bueno, Diego, moitas grazas por participar neste segundo programa de Mocier Radio. Vale, gracias a ustedes. E agora vamos falar con outra rapaza chamada Claudia, daqui de Galiza. Boas tardes, Claudia, moitas grazas por estar aquí con nós. Queríamos facerte unhas preguntas sobre o Entroido. A primeira sería se tes algún bo recordo do Entroido ou algunha anécdota. Gustábame moito os concursos de disfraces do colexio, estar con os meus amigos, saltando nos hinchables e todo iso. E que é o mellor para ti destas datas, Claudia? O mellor do Entroido para min é xuntarme cos meus avós e facer orellas ou rosquillas con eles. Tamén gústame moito o de disfrazarme. Vale, pois moitísimas grazas por vir, Grazas Claudia. a vos. Aínda que os carnavais son moi distintos segundo o país, todos teñen algo en común. Permiten expresarse, divertirse, compartir cultura, tradicións, comida e, sobre todo, risas. Grazas por participar, rapaces e rapazas, e a vos por escoitar.
Xa sabedes, voltade cando queirades, esta é a vosa casa e, porén, este é un espazo para falarvos. Ata aquí este episodio. Esperemos que vos guste e se queredes falar ou propoñer algún tema do vos interese, non tedes máis que dicilo. Unha aperta, vémonos no seguinte episodio.